Boas tardes. Vamos dar comenzo ao pleno extraordinario número 7 do ano 2025. Temos hoxe como único punto no asunto da orden do día a aprobación, se procede, do orzamento xeral. A aprobación se procede do orzamento xeral do Concello de Outes correspondente ao exercicio 2025. Este punto vai no defender a concelleira de Facenda, doña Beatriz Molinos. Boa tarde. Hoxe traemos a este pleno a proposta de orzamento municipal para o ano 2025. Como dixemos en moitas ocasións anteriores, pensamos que este é o documento máis importante dos que se tramitan no Concello, porque é o que sirve de base e dá cobertura a todas as actuacións que se poden levar a cabo ao longo do ano. Un documento que debería estar en vigor cada comenzo de ano para que as previsións de gastos e ingresos coincidiran co ano natural, tal e como se recollen as distintas normativas ao respecto. Dada a realidade do estado no que se encontran as contas do Concello, pensamos que este orzamento é o máis aceitado para poder paliar, da mellor maneira posible, a situación económica coa que nos encontramos, situación que pensamos non é de ninguna maneira a que ven precedida por unha boa xestión. Non é nada fácil redactar un orzamento que ten que manterse ata o 31 de decembro, cando nos atopamos no mes de febreiro un orzamento en vigor, prorrogado do ano anterior, no que figuraban partidas que a esa data xa estaban esgotadas, cando non excedidas, e que teñen que imputarse a este novo orzamento. Non é nada fácil cando atopamos con facturas de considerable valor que non estaban respaldadas por ningún contrato, sin autorización de gastos, sin retención de crédito, sin nada de nada. Gastos que, por suposto, tamén hai que imputar ao novo orzamento. Non é nada fácil cando se coñece que a data de finais de febreiro hai retencións de crédito por valor de miles de euros, das que, por certo, 142.000 euros se fixeron entre o 11 e o 25 de febreiro. Non é nada fácil cando hai que encaixar no orzamento que a partida destinada no orzamento prorrogado a aboar gratificacións a traballadores municipais que fan traballos que van a dar as súas obrigas, despois de pagar as nóminas de xaneiro de febreiro xa estaba prácticamente esgotada. Quedaban aproximadamente 165 euros, máis ou menos. Non é nada fácil cando hai que encaixar no orzamento os incrementos que hai que asumir polos sobrecustos de varias obras en diferentes fases de execución, froito da falta de planificación e froito do todo algo. Por exemplo, a rúa Doctor Esperante, que no proxecto non estaban contempladas nin as árbores, nin o pintado da señalización horizontal, nin as farolas para o alumeado público, nin os cables que as alimentan. A obra de pavimentación dos Muiños, unha obra que tiña un orzamento de aproximadamente 36.000 euros e que xa nace con outro sobrecusto porque non se contemplaron as tubases para a recollida de aguas pluviais e fecais, polo que deixaron feita unha memoria ao anterior goberno por valor de aproximadamente 20.000 euros para recoller estas carencias en materia de execución destas canalizacións. Pero nesta memoria, por sorpresa, non estaba incluído o suministro da tubería, o que quere decir que aos 20.000 euros que falaba antes hai que añadirlle ademais ese custo. Obras como o saneamento de Ousesende, que despois de facer un contrato menor para a ampliación do saneamento neste núcleo por valor de 48.000 euros, houbo un sobrecusto aproximado de 20.000, porque o que estaba previsto no contrato menor había veciños que non quedaban atendidos. Todos estes sobrecustos hai que imputalos no novo orzamento e podería seguir con unha longa exposición de casos similares, a Praza do Concello, as escaleiras de conexión co Paseo do Río. En fin, estas deben ser as obras integrais que reclamaba o Bloque Nacionalista Galego antes de entrar no goberno. Recordarán, non toleraremos ninguna obra que non teña carácter integral. Toleradas cando non se forma parte do goberno, non, pero facelas e ser partícipes desa responsabilidade cando se forma parte del, sí. Aínda así, con todos estes condicionantes,
confeccionamos un documento que pretendemos dar resposta ás necesidades do Concello e poida afrontar os gastos que delas se derivan. Estas necesidades valoráronse e dotáronse de maneira global. Non se reparteu a dotación por ninguna cuota partidista según as áreas asignadas. Este orzamento que hoxe presentamos e traemos para a súa aprobación ascende a 6.723.424,95 euros, un 9,4% máis que o do exercicio anterior. O capítulo 1 de gasto de persoal é o que supón un maior gasto, aproximadamente un 43% sobre o total, e sendo a partida importancia, a segunda partida, a relativa a gasto corrente, que supón algo máis dun 40% do total. Queremos destacar tamén a dotación do capítulo 4 de transferencias correntes para poder achegar apoio económico ás entidades sociais, culturais e deportivas para que poidan afrontar de maneira máis doada os gastos derivados do exercicio da súa actividade. En canto ao capítulo 6 de investimentos reais, orzamentáronse 709.158,22 euros que se verán incrementados ao longo do ano coa incorporación ao orzamento dos fondos do POS complementario, dos anteriores que non están incorporados, e tamén de outras posibles axudas para este tipo de actuacións provintes de administracións superiores, polo que ao longo do exercicio o crédito para investimentos será maior que o actual. Xa para finalizar esta exposición, quixéramos agradecer o esforzo e a dedicación de todos os traballadores do Concello para sacar adiante a redacción deste documento, tanto os da área de intervención como os de outras áreas que tamén estuveron implicados. Nada máis e moitas gracias. Ben, ten a palabra o portavoz de Compromiso Outes. Sí, bueno, moi boa tarde a todas e a todos. En relación ao punto que nos traes aquí, este pleno extraordinario, que é a proposta de orzamentos, o proxecto de orzamentos que presentan vostedes, bueno, a primeira reflexión que temos que indicar é que para esta viaxe non precisábamos tantas albardas. Digo isto porque a señora Morino, na súa exposición, fixo comparación deste proxecto de orzamentos co proxecto prorrogado, que efectivamente está ainda en vigor de 2024, pero agochando ou non mencionando que o goberno anterior presentou hai case 2 meses unha proposta de orzamentos, que mesmo foi dictaminada en comisión, que basicamente é, nas grandes cifras, igual a proposta que vostedes agora presentan. Moito non se esforzaron, por moito que vostede indique, non se esforzaron. Dende logo, nas grandes cifras, non. E no detalle, gran parte das rúbricas, e hai moitas, das distintas partidas, son exactamente idénticas. Hai cambios, como despois veremos, algúns, por certo, que nos chaman a atención. Pero, no xeral, repito, é un calco do orzamento do proxecto que presentamos nos hai 2 meses. Pero, polo camiño, evidentemente, perdemos 2 meses. Perdemos 2 meses. O que, entre outras cousas, significou, e vai significar, un importante retraso á hora de adxudicar determinados contratos que nós licitamos, que nós deixamos licitados, e que estaban pendentes de ter uns orzamentos para poder, finalmente, adxudicar. Falamos do contrato do SAF, do Servicio de Sono Fogar, e falamos tamén, por exemplo, do proxecto de millora enerxética do centro social, un proxecto para cambiar a coberta deste centro, un proxecto no que, por certo, conseguiramos unha subvención de máis de 100.000 euros para 2 anualidades, máis do 80% no custe total desta actuación, e que nós saibamos, non sei se mudou algo, precisaba justificar a primeira anualidade de subvención, 50.000 euros, antes de finalizar o mes de abril.
non sei como van facelo. Non sei como van facer. Non sei se van vostedes conseguir facelo. Se non van a conseguirlo, estaremos falando dunha primeira perda de subvención que nós conseguimos de 50.000 euros. Porque se aqueles orzamentos se aprobaran, aqueles que nós presentamos hai 2 meses, sí que nos daría tempo a justificar. Falando de subvencións, o proxecto de orzamentos que vostedes presentan inclúe, como é prácticamente idéntico, pero inclúe 30.000 euros máis de ingresos por transferencia de outras administracións, efectivamente. Estes maiores ingresos por subvención levou o señor Calo a afirmar onte, en prensa, que se debe ao compromiso de recepción de varias subvenciones conseguidas desde que está al frente de la gestión municipal. Eso é o que aparece en prensa. Home, pediría un pouco de humildade, un pouco de seriedade tamén a este respecto, porque, mire, estas subvencións son dúas. As únicas dúas a maiores que vostedes poden incorporar neste proxecto, porque cando nós estábamos ainda non foran resoltas ou acababan de ser resoltas. Por unha banda, unha da Consellería de Política Social e Igualdade para contratar a mulleres, que ascende a 22.739 e que nós solicitamos, nós, o 13 de febreiro, e que se resolveu o 7 de marzo. E outra, para a contratación de asentes de igualdade de xénero por 11.000 euros, que non só solicitamos nós, senón que se resolveu o 12 de febreiro, cando ainda estábamos no goberno. Por tanto, eu entendo que vostedes teñen a ansia e a necesidade de vender que, grazas a vostede, agora outros vai recibir millóns de subvención, porque vostedes teñen un fío directo coa Xunta de Galicia, co Partido Popular, con papá PP. Papá PP, que lle vai a sacar as castañas do lume, pero, bueno, eu creo que apuntarse un tanto con estas cuestións é un pouco ridículo. Pareceme a min. Ainda que pensamos que seguramente, claro que sí, os señores do Partido Popular que utilizan normalmente esta ferramenta para facelo, algún guiño lle farán antes de que acabe este mandato. Seguramente que vai ser así. E nas partidas máis polo miúdo, que efectivamente aí hai algún cambio, algunha modificación, non nas grandes cifras, repito, o proxecto é prácticamente idéntico, pero hai algún cambio. E algúns chaman a atención. Vou a subliñar algún deses cambios que nos chaman a atención. Por exemplo, incrementan vostedes a partida destinadas a festexos. Para ser un concello que está na bancarrota, vamos a incrementar a partida que está destinada a festexos. Curiosamente, incrementan unha partida dentro destas partidas destinadas a festexos, unha sola, que é arrendamento de mobiliario en sedes, pasando de 5.000 a 14.500 euros, curiosamente. No capítulo de investimentos, que no total, eso non nos subliñou a señora Molinos, reducen vostedes en 63.000 euros, hai menos investimentos, que no proxecto que nos presentamos en febreiro, chama a atención que non contemplen ninguna partida para cofinanciar a vivenda de alugueiro social, unha vivenda de alugueiro social que nós tiñamos previsto construir na primeira planta de arriba da Escola de Tarás, para a casa solicitamos a subvención correspondente. Non sei se vostedes, se son adjudicatarios, o Concello de Outes é adjudicatario desa subvención, van a renunciar a ela. Igual si, dende logo partida para financiar esta actuación, cofinanciar, posto que non é a 100%, vostedes non a prevén. Pero o que máis nos chama a atención, no capítulo de investimentos, sen dúbida, é a reducción drástica, pasando de 78.000 a 29.000 euros dos investimentos destinados a infraestructuras deportivas. De 78 a 29.000 euros. É dicir, o investimento en infraestructuras deportivas para este ano 2025 vai ser inferior ao salario que percibe o concelleiro que ten como única competencia a de deportes. Que lles parece? Sorpréndenos. A verdade que pouco, non nos sorprende. Pero isto é así. E xa remato, anunciando que o noso voto vai ser a este proxecto de orzamento negativo, e vai non ser basicamente por unha cuestión. Hai varias que poderíamos anunciar, pero por unha fundamental, porque non imos apoiar uns orzamentos que lle dan cobertura a unha situación insostible que é a de manter
o actual Concelleiro de Deportes no seu goberno. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o Concello do Partido Delegado. Ben, entre enganos e bochorno mediático que vimos de vivir, hai apenas unhas semanas unha moción de censura neste Concello volveu a poñer ao Partido Popular na alcaldía. Entre as principais proclamas que viñan a facer estaba a de carecer do orzamento para o presente ano, aínda que xa sabían perfectamente que deixáramos listo para aprobación en pleno o noso orzamento. Un mes e uns días despois estamos aquí para debatir os orzamentos municipais. Xusto o tempo que vostedes decidiron atrasar a súa aprobación para facer lixeiras modificacións que ben podían ter feito a posteriori, pero preferiron atrasar a aprobación dos mesmos só para manter, de algún xeito, o relato que montaron ao redor deste tema. E quero deixar ben claro, o Goberno progresista ao longo do último semestre de 2024 deixou preparados os orzamentos que ian ser aprobados no pleno ordinario de febreiro. Uns orzamentos realistas e con capacidade de acción, mas tamén cautelosos e previsores, cunha mellora notable na capacidade de facer obras directamente dentro do Concello, como xa sabían cando aprobaron o Plan de Obras e Servizos no pleno extraordinario de xaneiro, por certo, sen apostillar apenas nada. A realidade, como sempre, é moi teimuda, e mal que lles pese, segue a tirarles por completo o argumentario pírrico co que pretenden justificar a moción de censura. Este goberno estaba a tomar as decisións, é dicir, o noso goberno estaba a tomar as decisións que vostedes non tomaron durante todos os anos que gobernaron para o mantemento de infraestructuras xa existentes e o equilibrio das contas. Vostedes seguen a insistir en que durante os últimos anos foise gastando o diñeiro dos remanentes, os aforros do Concello, facendo supostamente unha moi mala xestión económica e sendo un desastre e deixando o Concello na bancarrota ou pouco máis, non? Iso é un pouquiño o que levan pretendendo dicir durante todos estes anos. Iso sí, propostas, se houve algunha pouca, moi pouca. O que nunca din é que outras mantivo ese aforro ao longo dos anos por imposición da lei feita polo seu propio partido en Madrid, por intereses, por certo, moi alleos aos municipais. O Concello de Outes acumulou durante case unha década remanentes porque, sinxelamente, non era posible por lei usalos por moita falta que fixeran, e facían. Sexamos realistas, aforrar sen un obxectivo máis que pagar a débeda de outras administracións nunca nin foi nin será un logro do goberno do PP de Outes do pasado. Foi unha dificultade que tiveron que afrontar vostedes. Vostedes, claro que lles gustaría ter botado man dos remanentes mentre gobernaron, pero non puderon. Boa prova diso é a débeda que asumiron coa Diputación da Coruña no 2015 por alrededor de €500.000. Como se entende que asumiran unha débeda se tiñan remanentes e se tiñan unha xestión económica tan maravillosa e casi pristina? A administración pública, como calquera entidade, debe facer unha administración seria, eficaz e equilibrada do diñeiro do que dispón, e é responsabilidade da política administralo da mellor maneira posible e segundo o indicado na lei. Iso non impide que o Concello deba asumir e facer os investimentos necesarios para o mantemento e desenvolvemento que precise. Un bo goberno non é o que aforra en exceso, habendo infinidade de necesidades da cidadanía que atender, nin é o que derrocha. Para nós, un bo goberno é o que fai un axuste equilibrado das contas municipais mentre responde da mellor maneira e máis eficaz as necesidades e melloras que precisa o povo. Algo moi sinxelo, observar as necesidades, ver as potencialidades e facer todo o posible para que outros vayan máis. Iso é o que ten que facer un bo goberno local. Outra cuestión repetitiva na que vostedes seguen a insistir
é que o período medio de pago a proveedores é dos máis grandes da redonda e que non se lle paga en tempo e forma ás empresas que prestan servizos ao Concello. E permítanme que insista. Isto é outra asesoración súa. O período medio de pago é elevado, e iso é evidente. Principalmente porque existen moitas facturas da electricidade previas ao contrato único actual que, tras unha auditoría técnica, detectouse que contiñan importes excesivamente elevados e de difícil justificación por parte das eléctricas. Paralizar o pago desas facturas foi unha decisión acertada e que seguimos mantendo e defendendo. Acaso prefiro o Partido Popular pagar as eléctricas alrededor de 150.000 euros que non lles corresponden para reducir que ao final do día é só un número como período medio de pago a proveedores? Porque, como saberán, salvo excepcións contadas, a día de hoxe o Concello paga nun período razonable as empresas que lle prestan servizos. Nisto temos que insistir, xa que é algo fundamental en calquera economía. Un non pode aceptar unha factura e pagar a cegas se o importe está excesivamente elevado e non se adecua ao que deberá ser. Entendemos que todos estamos de acordo en que canto menos lle pagamos as eléctricas e máis dispoñamos para outras cuestións, como por exemplo os servizos sociais, obras ou mantemento de infraestructuras, mellor lle dá a outras, non? E é que justamente as obras vinculadas a este orzamento quedan deseñadas ou aprobadas polo noso goberno. Obras que en algúns casos a remataron, que están a rematar, ou, na maioría, por certo, están para comezar e que, como ben dixo o portavoz de Compromiso Outes, atrasan justamente coa decisión de aprobar o orzamento mes e medio despois de chegar ao poder na maneira na que o fixeron. E quero insistir, como xa dixen e como xa falamos tamén na nosa intervención no pleno da moción de censura, estamos falando de máis de 2,5 millóns de investimentos que deixa aprobado o goberno que vostedes quitaron de outras. Que quitaron coas súas ínfulas e co seu relato, que non ten nada que ver coa realidade. Son moitas, vostedes falaban de algunhas, como a Unificación de Doutor Esperanto, eu penso que está ben complementar e ir a máis cando as cousas son melloradas. Falamos de pavimentación en lugares, efectivamente, pois se falta no proxecto o saneamento, está ben ter previsión no orzamento que deixamos previsto para aprobar e mellorar esa obra e dotar de saneamento ese lugar. E evidentemente o mellor momento para facer esas cuestións é cando se fan os proxectos, porque ás veces hai que facer modificacións e hai que mellorar os proxectos, porque é o normal, e vostedes saben perfectamente que tamén gobernaron este Concello e saben como funcionan as cousas. Por lo tanto, evidentemente que o BNG está orgulloso de ter formado parte dun goberno que modificaba os proxectos cando era necesario para dotar de saneamento os nosos lugares. Pois claro que sí. Pero que deixamos, como dicía, máis de 2,5 millóns de euros en investimento aprobados, deseñados e listos para facer. E esa é unha realidade que vostedes van a intentar apropiarse, por certo. Na primeira semana que colleu o alcaldía o señor Francalo, veo a sacar unha foto cunha delegada da Xunta de Galicia e unhas obras que xa estaban acabadas cando vostedes asumiron a alcaldía. Iso é o que van a facer. Eu creo que os veciños han de saber verlo perfectamente e non se preocupen que nós estaremos para recordar. En fin, hai efectivamente cuestións de detalle que chaman a atención neste orzamento, pero en líneas xerais, como viñamos dicindo, o traballo xa estaba feito. Hai cousas que chaman a atención, unha reducción chamativa na área de deportes, justamente unha concellería que hai un concelleiro que cobra exclusivamente por levar esa área. Pero que hai outras reduccións que ademais non se entenden cando o que se busca é conseguir fondos de outras administracións. E falamos, por exemplo, da previsión de turismo. En turismo había unha partida, hai unha partida para investimentos. E justamente estaba votada pensando en acollerse, como se viña acollendo o Concello nos últimos anos, a axudas de outras administracións, neste caso da Xunta de Galicia. Nós vemos que hai unha reducción moi importante nesa partida e non entendemos como pretenden conseguir o máximo desa subvención reducindo tanto esa partida. Bueno, hai estas cuestións. En líneas xerais, e por resumir, os poucos argumentos que dixeron para justificar a moción de censura da vergoña van caendo un a un. O noso goberno
que obtivo a maioría dos votos veciñais, deixou preparadas para a súa aprobación neste pleno os orzamentos deste ano antes de que vostedes entraran a gobernar. O noso goberno estaba a pagar, en tempo e forma, aos pequenos proveedores locais, que é o máis importante. E pola contra, vostedes non comezan siquera cumplindo un dos puntos máis sinceros e importantes que defendían. Reducen a transparencia, non publicaron o seu acordo, atrasan a aprobación dos orzamentos municipais máis tempo que o necesario e tamén atrasan o pago de facturas. Iso sí, as comisións e plenos extraordinarios convocados pola súa moción de censura seguro que salen baratísimas. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do PSOE. Neste caso, non vou facer declaracións ni entrar a tramo. Só lo entendo, como fixen outras veces, e miro polo mellor por os vecinos. Nada máis e moitas gracias. Ben, dou a palabra á señora Molinos. Moi ben, vou intentar contestar ao que falaron cada un dos portavoces, tanto de Compromiso por Galicia como do Bloque Nacionalista Galego. Compromiso por Outes, perdón. Tanto cambio, levanme así un pouco a equivocar. Compromiso por Outes, perdón. Ben, decía o señor González que perdemos un mes e medio na aprobación dos seus orzamentos. De iso ten certos matices. En todo caso, os que empezaron perdendo tempo na aprobación do orzamento foron vostedes, porque o debían de ter aprobado o día 1 de xaneiro deste ano e ni siquiera chegou a presentarse e iba a facerse 2 meses despois de que vostedes deberían de aprobado. É dicir, que vostedes perderon 2 meses. Tuveron ano e medio para falar, bueno, ano e medio non, tuveron dende abril do ano pasado para poder facelo, non o fixeron, tardaron 2 meses, nos tivemos 1 mes e medio e fixeron. En canto ao que vi das subvencións que se poden perder por non estar aprobado o orzamento, penso que está un pequeno erro. A subvención do centro social acaba a finales de maio, non a finales de abril. A justificación da subvención. En todo caso, eu creo que a maior experiencia que hai entre todos nós en perder subvencións tena vostede. Despois de perder máis de 300.000 euros de subvencións, pois sumámolos un día e ao mellor son algo máis de 300.000 dende que entrou no ano 19 a gobernar este concello. Si vou a seguir falando, vou a seguir dicindo porque é algo comprobable, é certo, entón non temos por que agochalo para nada. Como non agochamos tampouco que vostedes fixeran un orzamento que non chegou a ser levado a pleno, que non chegou a ser aprobado, e que comparemos este orzamento co orzamento que estaba en vigor, que pareceme o máis normal. En canto ao tema do SAF, que di vostede que tamén efectivamente hai que ter aprobados os orzamentos para poder facer a contratación deste novo servicio que leva sin contrato dende o, creo recordar, dende o 19 de decembro do ano 2023. Tiveron vostedes este contrato sen servicio, entraron as presas e pareceme moi ben que entraran, sacaron a licitación e orzamentaron nese orzamento que di vostede que tiñan preparado, non o di vostede, que é certo que o tiñan preparado, pero resulta que no que nos fixemos tuvemos que aumentar 27.000 euros esa partida porque a que vostedes tiñan dotada para pagar os gastos que vai a supoñer a entrada en vigor do novo contrato do SAF non chegaban para o que queda de ano. En canto
o que di das subvencións que o señor alcalde fixo unhas declaracións na prensa, penso que é un error de transcripción. Ele dixo que estaban concedidas, non conseguidas, que foran concedidas durante estes días. Pode haber vostede tamén en moitas ocasións que nos plantexamos asuntos parecidos, tamén dixo que se confundían a escribilo no periódico. O que é certo é que esas subvencións, efectivamente, pedironlas vostedes, son as que vostedes dixo, a que vostede dixo, e concederonse desde que non estaban imputadas ao orzamento, porque, cando vostedes confeccionaron, ainda non estaban concedidas e non se podían imputar. Agora que están, nos imputámoslas. Non sei se hai algún problema ao respecto. Con respecto á vivenda de alugueiro social, pois, efectivamente, tivemos coñecemento mediante unha comunicación de que pola puntuación obtida pola proposta feita polo Concello de Outes no concurso, nesta ocasión non chegaría para poder optar a facela, a ter fondos suficientes para poder facela. Por lo tanto, evidentemente, se non se necesita esa partida, sacámola para poder incrementar outras partidas, como son as do SAS, como son as de outras varias que incrementamos, porque non solamente sacamos algunhas, senón que incrementamos algunhas outras. O do investimento en deportes, como vostede di, pois sí, porque xa dixemos, cando expusemos hai un momento as líneas do orzamento, a verdade é que hai que incrementar algunhas partidas. Fixemos un reparto global das necesidades, non por cuotas. Entón, pois entendemos que pode haber investimentos en deportes e máis en moitas outras áreas que non teñen por que sair directamente do orzamento municipal, senón que poden conseguirse pois con investimentos de outras administracións. Con respecto ao que dixo o señor González, xa non teño nada máis que decir. Sorpréndeme que non van, que xa anuncie que non van a aprobar nos orzamentos que vostede mesmo di que son iguales aos outros. En canto ao que comentou o señor Núñez do Bloque Nacionalista Galego, o que vexo é que vostede a teoría coñece moi ben, pero a práctica parece que lle falta, porque de todo o canto dixo en teoría, o que fixeron na práctica en este ano e medio que levan non se corresponde. Ben, recordille que nós non retrasamos un mes e medio o orzamento, efectivamente, non foi a falta de orzamentos o único motivo polo que se fixo esta moción de censura. Vostede estuvo aquí, evidentemente, e recordará moitos outros motivos que nos expusemos para que se fixeran. Sí, bastantes máis, señor, bastantes máis. Despois, algo que vou explicar outra vez. O da deuda ca Diputación, que vostede, como decía miña nai, volta ca bola da deuda da Diputación. Vamos a ver, a deuda que contraemos ca Diputación foi unha débeda con outra administración, non con ninguna entidade financiera, unha débeda que tiña tres características fundamentales. Primeiro, carecía de xuros, non había intereses. Segundo, tiña un período de carencia de 2 anos para poder ser pagada. Terceiro, iba a ser pagada en 10 anos. O paso do tempo, eso foise alargando e nin se pagou en 2 anos, se empezou a pagar en 2 anos, e agora, precisamente, o ano pasado, a mesma Diputación dalle cartos ao Concello a través dun post adicional para que paguen esa deuda. Entón, non sei se vostede estivera... Aténdeme o... Sí, perdón. Eu non sei... É que non entendo o que
que lle ve vostede de malo a un préstamo, que non é un préstamo en esas condicións. Gracias a ese préstamo fixéronse gracias a ese préstamo, señor Núñez, fixéronse varias actuacións en Outes que están aí para velas. Fixose, ahora mismo non recordo cales son, as completas, pero fixose os cambios de alumeado do alumeado público de todos os tramos urbanos do concello. E fixeronse varias obras máis por ese valor, o cual eu non sei que lle ve de malo vostede a que lle presten uns cartos que non lle van a cobrar por eles, que non van a ter que devolver, senón que a propia Diputación os devolverá. Non vexo o que lle ve vostede de malo a eso é que o compare con unha débeda, con algo que hai que facer de pagar xuros, é que non ten sentido ningún que compare vostede ese préstamo con unha débeda con unha entidade financiera. Non o vexo normal. Como compare con unha entidade? Despois que decía que deixaron aprobados 2,5 millóns de euros en obras nunha longa lista, na que moitas delas non debían de estar na lista de obras sin facer, debían de estar na lista de obras xa feitas, pero non tuveron a suficiente celeridade para que esas obras foran feitas cando lle correspondía. Por outra parte, o que di vostede de mellorar os proxectos e todo eso, pois efectivamente os proxectos, cando se fan, hai que revisalos e ver o que hai neles e o que non hai neles. Eu non sei se a vostede lle parece normal que fagan un proxecto integral, porque iban a fazer proxectos integrales para a Rúa Doutor Esperante, que se acaba a obra e que estén as farolas sin poñer porque non constaban no proxecto, o cable das farolas tampouco, os árboles tampouco, a pintura do horizontal, da señalización horizontal tampouco, que fagan unha obra nos muíños que non se pode empezar porque non consideraron que había que repoñer as tubases de canalizacións de saneamento, de fecais e de pluviales. Non entendo que fagan unha memoria valorada para poñer unhas tubases e que as tubases non estén incluídas e que haxa que incluílas posteriormente. Son cousas que eu non dou entender. E nada máis. Moitas gracias. Ben, de forma breve, non sei se quere facer alguna réplica. Sí. De forma moi breve, efectivamente, collendo o fío de un punto que acaba de sinalar a señora Molinos, perdón. Home, será a primeira vez, ou sería a primeira vez que se fan modificacións efectivamente nas obras e nos proxectos, señora Molinos. Home, sería a primeira vez. Pero que ademais non só é algo que é habitual, senón que ademais, moitas veces, o que sucede é que hai que atender demandas adicionais, porque efectivamente os veciños saben que se está facendo unha obra, que non está todo incluído pois porque non chegaba ao orzamento inicialmente ou polo que fora, e se é posible que o orzamento que temos en ese momento, non do proxecto, senón con recursos propios, faise. E vostedes fixeron toda a vida, por moito que digan que non. Pero o que vai me chamar a atención é o da Rúa Doutor Esperante. Sabe por qué? Porque vou contar algo que vostedes saben perfectamente. A proposta de incluir a Rúa Doutor Esperante fixeronla en 2019 ou espere 2020. E sabe que? Vostedes o proxecto non o aprobaron, ou non tiñan fondos para ele, nós sí. Pero o proxecto deixaron feito vostedes. Sabían? Sí. Sen farolas. Chegáronles, por suposto, porque vostedes eso non o contemplan. Pero é así, Pode vostede... O único que fixeron non foi actualizar o custe, efectivamente. Iso é así. E, por certo, todos eses proxectos que vostede nomeou, que estaban tan mal, a Rúa do Esperante, o saneamento do Sesende adicional e algo máis, vostedes votaron a favor neste pleno deses proxectos, dos créditos para eses proxectos. De todos. Vale? Pois igual, xa que nós non éramos un goberno tan diligente, a oposición podería facer unha revisión un poquinho maior deses proxectos, non o fixeron, non?
Unha cuestión menor, extrañame que vostedes tiveran unha comunicación de que non íbamos a recibir a subvención para a vivenda da Seguridade Social. A comunicación que é a resolución firme ou simplemente lle adiantaron que non lle iban a conceder a subvención. De verdad que o descoñecemos. Se non hai unha resolución firme, sí que nos chama a atención. Pouco máis, non? Vostede, por fin, menos mal, recoñeceu que tiñamos un orzamento presentado. Efectivamente, non? Tiñamos un orzamento presentado. A comparación fixo as cousas. Agora fixo alguna tamén sobre este, pero menos mal que é así. E, efectivamente, é moi parecido o que fan vostedes o que fixemos nós. Moi parecido. Pois aí xamos a razón fundamental pola que non imos a votar a favor. Que ten que ver que este orzamento non lle pode dar amparo a unha situación que é insostible. É insostible, completamente. Que un concelleiro Tránsfuga siga no goberno, tal como, efectivamente, señala o informe da secretaria. E por ese motivo, este orzamento que lle dá amparo a esa cuestión non merece o noso apoio. Moitas gracias. Ben, moitas gracias. De forma breve, se quere facer algún... Sí, de forma breve. A ver, non sei en que momento dixen que estivera mal que vostedes se acolleran a un préstamo de Deputación cando o seu propio partido non lle deixaba votar nada do que había remanentes. Eu non dixen que estivera mal. Que non ten ningún mal facer cousas para os veciños. O problema é que vostedes durante moitísimos anos non fixeron nada. Iso é así. Entón, o problema é facer ou non facer. A cuestión é facer. E facerlo as cousas o mellor posible. Ainda que haxa que modificar, ainda que haxa que estar revisando seguido. E moitas veces, despois de votar unha terceira lectura, e moitas veces de estar en riba da obra, ves cousas que hai que mellorar. E eu penso que se se dispón de créditos, se se ten a previsión suficiente, o lóxico e o correcto e o que fai todo o mundo, vamos, e que fixeron tamén vostedes, é modificar o necesario para que a obra se faga mellor. Non é tan difícil. E o que dicía, haces por admitir que vostedes contraíron unha débeda coa Deputación, que despois dixo que non era débeda, que era un préstamo, pero que o préstamo non era unha débeda financiera. Eu non dixo que foi unha débeda financiera ou non. Simplemente que vostedes contraíron unha débeda de máis de medio millón de euros coa Deputación. Agradezo e o recoñezo. Algo moi sinxelo. Iso sí, vostede dei unha cousa que non é de todo correcta, como teñen a afición de facer. A Deputación non regala, é unha cousa un pouco extraña, non? A Deputación ahora dai uns cartos ao Concello para pagar unha débeda que asumiu o Concello en seu momento coa Deputación. Non. O que fai a Deputación é da liña do plan único da Deputación que lle asigna ao Concello de Outes, réstalle anualmente unha cantidade que podería destinar o Concello para outras cousas para pagar a débeda, que é o normal. Se se contrae unha débeda, hai que pagala, que a día de hoxe eso sería unha subvención, non sería efectivamente unha débeda. En canto ao que vostede di da celeridade das obras, que tienen que ser obras feitas, evidentemente, xa nos gustaría a nós facer as obras o primeiro día que estemos diseñadas, é que iso pasaríanos a nós, a vostede e a calquera goberno, que nos gustaría, pois, efectivamente, entregar as obras o máis pronto posible, e digo as obras ou calquera outra medida de interese social. Pero que, como vostede sabe, hai unha tramitación e hai toda unha burocracia no medio en que se fai o deseño, se asigna un fondo, se aproba, e se licita e se inician as obras, que iso é insalvable. E que, por certo, nós modificamos este ano. Nós destinamos un plan de obras e servizos neste Concello justamente para agilizar este ano a contratación e a execución das obras, que van a adiantar, efectivamente, vais a adiantar moito dende que se deseña a obra ata que se executa. Eso deixamos máis preparado. Xa estábamos agilizando a celeridade das obras, a celeridade dos investimentos. E sábeno perfectamente. O que pasa é que vostedes queren xa poñer o marco para dicirle aos veciños que vostedes son los buenos gestores. Non se dan de conta que é evidente, que se ve perfectamente. Son transparentes e ainda sin querer.
son transparentes, aínda sin quererlo. Miren vostedes que ben facían vostedes as obras que estamos sentados aquí no salón de plenos da Casa do Concello, arransada fai uns anos, nun salón de plenos que non é a primeira vez que se inunda con chan de madeira, que está ao lado da cometida eléctrica do Concello, ao lado dun regato que deixaron vostedes que pasa moi cerca dos cables, unha casa do Concello que por algún motivo non se executou a partida de climatización e que no verán os traballadores están nunha temperatura por riba do desesable. Mire que ben fan vostedes as obras e que ben as modifican para cumplir cando se entregan as obras. Eu prefiro facer modificacións para sumar, non para restar. E non para que anos despois e décadas despois haxe que facer outra obra para a maiores para complementar. Non sei a quen lle pretenden colar a toa. Nós imos votar en contra porque efectivamente non podemos apoiar unha situación que é insostible e dotar de legitimidade algo que é totalmente ilegítimo. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Ten a palabra, non sei se queres facer de forma breve unha aclaración. Sí. Nada, só quero facer unha pequena aclaración, unha pequena manifestación que me chama moito a atención é que o señor González, neste caso, compromiso por Outes, o compromiso Outes, aboguen por decir non a estes orzamentos, según eles, por a situación, unha situación insostible dunha persoa neste goberno. Chama a atención por dúas cousas. Primeiro, porque para eles prima máis o valor dunha persoa que de todo un concello, é mellor non apoiar os orzamentos mentras unha persoa, según eles, non se resolva a súa situación, e a outra, dicirle ao señor González que a día de hoxe a situación desta persoa que el di no goberno actual a día de hoxe é totalmente legal. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas gracias. Non sei se quere facer algunha réplica, señor Molinos. Forma breve, por favor. Sí, quería aclararle ao señor Núñez con respecto ao préstamo da Diputación que non é que o que se consigna agora no plan adicional se reste do que nos corresponde. É que xa non o deron hai 8 ou 9 anos, non sei exactamente cando, e esas obras están xa feitas. Entón, non é que se reste o que nos van a dar agora, é que nos o deron antes. Esas obras están aí para disfrute dos veciños. Nada máis e moitas gracias. Ben, vamos proceder á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado, con 7 votos a favor e 6 en contra. Pois nada máis, levantamos a sesión. Moitas gracias.